Non se enfrenten entre vostedes ora, tranquilas. Non, o que teñen que facer é medirse. Mídanse. Debate de alto voltaxe no Parlamento galego. O BNG defendía unha proposición non de lei na que deixaba clara a súa postura en contra das políticas de Donald Trump e do incremento do gasto militar. Que se hai que escoller entre libros e bombas, o BNG escolle libros. E emprazaba o resto dos grupos a pedir a saída de España da OTAN e condenar a ofensiva militar israelí en Gaza. Pero a iniciativa quedou aí, nun debate que se tensou segundo avanzaba. O PSOE estaba disposto a apoiar algúns puntos, pero definía así a proposta. É unha narrativa de ficción. Non poden vostedes terxiversar máis a realidade. Mais beligerante foi o Partido Popular. É que eles son o trampismo a galega. É unha iniciativa moi loca, moi random, señorías. Intervencións que non gustaron nada na bancada nacionalista e que a deputada do BNG lle afeou no estrado. Estes nenos palestinos que están morrendo de fame non son danos colaterais. Mírenos e sigan ríndose. Por alusións, a voceira socialista pediu a palabra. A actitud despreciable da voceira do BNG cando di que dende o Partido Socialista nos rimos dos asesinatos dos nenos palestinos. Quixo responder Monse Prado, pero o presidente do Parlamento deu por rematado o debate con esta recomendación.